Bueno, pois moi bo día a todos e a todas e graciñas por asistir a esta rolda de prensa na que paso xa a informar dos asuntos máis destacados que tratamos na Xunta de Goberno que vimos de falar. Aproveito tamén para saudar a todas as persoas que nos siguen a través do streaming que fai posible o Servicio de Audiovisuais da Deputación de Lugo. Bueno, pois dando conta deses asuntos, comentar que hoxe aprobamos un convenio de colaboración coa Asociación Provincial de Empresarios de Hostelería e Turismo de Lugo, un convenio a través do cal a Deputación de Lugo achega a este colectivo unha axuda de 20.000 euros para colaborar precisamente con este sector turístico e gastronómico no fomento do asociacionismo e tamén para que poidan manter a sede que a APEL ten na zona sur da provincia de Lugo. Esta colaboración, este apoio, enmárcase dentro desa relación de diálogo e de colaboración permanente cos sectores productivos, nomeadamente con aqueles sectores máis estratéxicos, como é o de servicios, e que constitúe unha fonte de riqueza e de emprego moi importante nesta provincia. Como todos sabedes, a Ribeira Sacra é un territorio que está hoxe en auxe, que conta con un gran potencial turístico debido ao seu altísimo valor medioambiental e cultural. Precisamente fai uns días, esta mesma semana, fai un par de días, a UNESCO declarou a Ribeira Sacra e as Serras do Oribio e Caurel como reserva da biosfera, un recoñecemento que supón, dende logo, unha gran noticia para esta comarca, para o conxunto tamén da provincia de Lugo, polas oportunidades que se abren para poder impulsar, por unha banda, a conservación do medio ambiente, pero tamén o que é importante que é o desenvolvemento social e económico deste territorio. Con esta colaboración que hoxe vimos de aprobar coa APEL, temos como obxectivo lanzar unha campaña de fomento do asociacionismo entre empresas que están prestando servicios turísticos na Ribeira Sacra e deste xeito seguir traballando nesa liña de aproveitar os grandes recursos productivos desta zona para dinamizar o tecido productivo e, polo tanto, tamén dinamizar a economía dun sector, o sector do turismo e hostelería, que, ademais, está tan afectado pola crise económica derivada da pandemia. A APEL pretende crear unha estructura de funcionamento que permita mellorar e ampliar a oferta turística da comarca. De aí que sexa tan importante que nos apostáramos precisamente por esta colaboración. Por outra banda, tamén na Xunta de Goberno aprobamos os acordos aos que, dende a Deputación, se chegou cos titulares de dúas fincas que son necesarias para acometer as obras de mellora e ampliación da estrada LUP 0210, que é a que une a Seara en Alfoz con San Arcisclo no concello de Foz, e este é un paso moi importante porque se trata do último escollo que faltaba por resolver para poder comenzar a executar un proxecto importante para todos os habitantes desta zona e para os que por ali tamén nos podemos desplazar. En concreto, vanse levar a cabo traballos entre os puntos kilométricos 5,1 e 5,3 que van a consistir na ampliación e acondicionamento da vía con aglomerado en quente e tamén a dotación de iluminación e de beirarrúas para maior seguridade dos peóns. Deste xeito, quedará completa a renovación da totalidade desta estrada, xa que no resto dos tramos foi ensanchada e acondicionada con anterioridade. Conseguimos, polo tanto, con estas obras, resolver un problema de seguridade, porque actualmente a vía é moi estreita e, ademais, nese treito precisamente está deteriorada, o cal dificulta a conducción e obriga os vehículos a desplazarse hacia os laterais, o cual supón un maior risco tamén para os peóns, que vai a quedar resolto con esta actuación. Os beneficiarios van a ser numerosos veciños e veciñas desta zona, porque se trata unha estrada que soporta moito tráfico, xa que, como dixen ao comenzo da explicación deste acordo, é unha das vías que une Foz, o concello de Foz, co de Alfoz, e, ademais, é o camiño máis corto para chegar ata a costa, de aí que teña tanto tráfico. E con estes dous asuntos que lles acabo de explicar,
pois damos conta das cuestións máis importantes que abordamos na Xunta de Goberno de hoxe, que do a súa disposición por se quixeran facer alguna pregunta.